Ainda dicen que non fai sol na Mariña, Bueno, boa tarde a todos, moitas grazas por estar aquí. Son todas persoas que decidiron elixirme para dar este pregón, que ademais vai ser o máis cómodo da miña vida, porque podería dicir palabras como naide, onte, sebrao e todas esas palabras que son tan nosas e que da espiñeira para el oso es un pouco extrañas, non? A Feira do Libro de Foz, da que hoxe inauguramos a edición número 41, non? Ten moitas cousas especiais, creo que para todos os que estamos aquí. Para min, sobre todo, é que xunta en, non sei, o mesmo concepto as dúas constantes máis grandes da miña vida, que son os libros e Foz, non? Eu son moi variable, que me coñece, que hai bastante xente por aquí, sábeo, porque cambio moito de afeccións, incluso de profesión, de amigos, de amores, de hobbies, de todo. As dúas paixóns que teño dende que me chega a memoria, que son case obsesivas, que son os libros e Foz, non? Unha das razóns polas que máis agradezo esta oportunidade de dar o pregón é que mentres pensaba que dicir, que eu son moi de darlle moitas voltas a estas cousas, decateime de algo que non imaginaba, non? Que é a relación na miña vida entre os libros e Foz. Para min os libros, dende hai xa moitos anos, son materia profesional, non? E Foz teño totalmente identificado co tempo de lecer, así que non pensei que os libros de Foz estiveran tan ben sellados na miña vida. Cando comecei a escribir este texto, que é cortiño, non vos vou ter aquí moito tempo, dime cuenta deso, de que case que todos os fitos importantes da miña relación cos libros tiveron lugar aquí en Foz. Foi en Foz onde lín o primeiro libro que lembro, que non sei cantos anos tería, pois 6 ou 7, que foi Tintín e as xoias da Castafiore, que collín na biblioteca do vello edificio do Náutico, que veríamos aquí atrás, se non estivera a carpa, co meu abuelo Mancha, que sempre iba a coller libros e non sempre se devolvían ao final do verán. Pido perdón deste momento, se ainda hai algún por aí. Tamén foi en Foz onde xa case na adolescencia descubrín a literatura para maiores grazas a miña amiga María Prado, que me prestou Paula, de Isabel Allende, que foi unha novela que devorei en 2 ou 3 tardes de rapadoira. Non é unha novela moi de playa, pero bueno, vai así a cousa. Foi en Foz onde, cando xa levaba filoloxía e media estudiada, estaba un pouco farta da lectura, porque convertílase en algo obrigatorio. Descubrín un dos puestos do San Lorenzo que había aquí de toda a vida, de libros a €1, unha novela negra de Anne Perry que me devolveu a paixón pola lectura como diversión. Tamén foi en Foz onde me confinei nun ano de pandemia, cando xa pasara o confinamento. Eu confineime voluntariamente para escribir Nuestro último verano en la isla, que é unha das novelas das que máis orgullosa estou, que só podía escribir aquí, porque é unha novela baseada totalmente no mar de Foz e nos recordos meus dese mar. E tamén foi en Foz, hai máis ou menos 3 anos nestes días, onde unha conversa con miña mai prendeu a faísca de Mulleres que viven xuntas, que é a novela que me cambiou a vida e que fixo que me volvera a sentir escritora cando as dúbidas eran máis potentes que as certezas. E tamén foi en Foz onde coñecín por primeira vez o concepto de Feira do Libro. Lembro vir a estas casetas cada día de feira, dende que era tan pequena que nin chegaba a ver os libros. De feito, pensei que viñera dende o meu primeiro ano de vida, pero resulta que son máis bella eu que a feira. Así que o único que podo garantizar é que desde os 5 anos, que é a diferenza que hai entre a feira e eu, non fallei a ningún. Algún dos libros que máis horas de goce lector me deron na miña vida saíron destas casetas. Din por aí que os focenses somos moi de presumir do noso, que sí. Algo de razón debemos ter, se tanta xente ven visitarnos aquí cada brao. Eu levo toda a vida presumindo de que por moito que viaxe nunca atoparei unha praia mellor que a Rapadoira. Nos últimos 10 anos tiven a sorte de participar en moitísimas feiras do libro, Madrid, Sevilla, Valencia, A Coruña, Vigo, Santiago, incluso Buenos Aires, e moitas máis. Pero non teño dúbida de que para min a mellor, non teño que ser obxectiva, que non estou aquí para iso, é a de Foz. Pero aínda que non sexa como focense militante, o que é unha verdade absoluta é que cada vez que falo con algún escritor galego ou
ou nacional, sempre me din que hai moi poucas feiras no mundo nas que se sintan máis cómodos, máis apreciados e máis queridos que na Feira do Libro de Foz. Ese é un motivo de orgullo tan grande como ter a mellor praia do mundo, que tamén a temos. Así que non enrollo máis, a feira non é para escoitarme a min, senón para chegarse ás casetas e a topar algún libro que vos mellore estas últimas semanas que nos quedan de Brao, ou mellor todavía para deixar que o libro vos atope a vos. E moitas grazas por estar hoxe aquí e longa vida a Feira do Libro de Foz.